o luns de entroido, Oso volveu tisnar de divertimento a aldea de Salcedo, na Pobra do Brollón, este ano precedido polo oso pequeno. Coa cara debuxada en coiro e o corpo cuberto de peles, ela percorre as rúas co seu séquito de criados, que dan tanto arrepío como a fera. O traxe tan pesado, que son 30 kilos, pues trae a toda unha serie de criados que son os que lle levan as víctimas para que o tiña. Non estamos aquí porque en Ourense si temos Xinzo, temos Berín, os peliqueiros, as pantallas, pero aquí este oso está central que xa está por aquí, que dan un medo, parecen desto de películas, casi do medo, este serlash, pero é moi típico, pinchen da cara, parece que che purifican a alma. Malia que hai celebracións similares no País Vasco, en Francia, Romanía e mesmo en Siberia ou Xapón, o de Salcedo non ten igual. Bueno, temos os gitanos, sí. Temos unha cousa parecida no País Vasco francés, que para nós sigue sendo o País Vasco. Pero fora de iso, como oso de Salcedo non tes outra. Estás facendo un estudio, un etnólogo francés, Jean-Dominique Lajoux, en Galicia solo referencia aquí y en España en muy contados puntos, pero sí en Francia, sí en Japón incluso. Son os habitantes desta aldea os que mantenen vivo este costume ancestral. Sigue tendo moita afluencia de xente e hai que seguilo mantendo para conservar un entroido tan senlleiro como o doso de Salcedo. Nin agocharse, nin levar máscara, nin exercer certa autoridade salva das gadoupas do oso. Escolleronme e tampouco se pode resistir un, non? Eu creo que hai que participar da festa e viñemos para eso, para divertirnos un pouco e para fazer compañía aos de Pobra de Brollón. Debemos tamén potenciar estas costumes que hai nos povos e nas aldeas. Unha aldea pequena como esta, pois mira a xente que xunta e é importante, que eu creo que revivir o carnaval non máis sentido do carnaval, non? Entre o rebumbio, os cegos, outras das máscaras do entroido de Salcedo que saen recibir o oso. Deille unha limosna para que vayan a Santa Lucía, que lle Dios lle dé a vista e que sean bons cantores. Oigan, señores, a historia do entroido de Salcedo. O remate do día canso das súas falcatruadas, pero satisfeito, volverá á montaña ata o ano que ven.